À travers Via Campesina, nous on s'est dit que la lutte de Via Campesina, elle est originale, elle est noble, parce qu'elle fait faire. Falando de Via Campesina, parece que a súa idea é moi original e moi noble, porque dá o apoio, porque fai que a xente faga, non fai no sitio da xente. En realidade, axuda a xente, pero é a mesma xente da que se vai beneficiar, a xente que se vai beneficiar é realmente a que traballa por ese beneficio. Xa que a loita é a mesma, teñen que ter unha idea clara sobre o que é a soberanía alimentaria. E co apoio de Via Campesina, en 2007, en Mali tivo lugar o Foro Mundial sobre a Soberanía Alimentaria, que tiña tres obxectivos principais. O primeiro obxectivo é precisamente eso, ter claro, moi claro, cal era o concepto de soberanía alimentaria. O segundo obxectivo deste foro mundial é de reforzar o diálogo entre diferentes sectores implicados na agricultura. E o terceiro obxectivo é trazar unhas estrategias comuns e reforzar os compromisos que adquirimos. O problema dos pequenos labregos é unha cosa que afecta a todo o mundo, pero se queremos loitar para unha mellora da situación, debemos facelo xuntos e debemos trazar uns planes de acción conjuntos. Mais les gens se posent des questions pour dire est-ce que le petit paysan africain a le même problème que le petit paysan européen? Nous on s'est dit oui. Chegados a este punto, pregúntase se os pequenos labregos de África teñen os mesmos problemas que os pequenos labregos de Europa. Cree que sí, que en moitos casos sí, porque, bueno, teñen problemas comuns, como por exemplo o feito de ter que vender por debaixo dos costes de produción, ou o problema de acceso ás veces á terra. Mentre haxa algún problema común, como vemos que sí que os hai entre labregos de África e labregos de Europa, é bo que se creen alianzas para atopar unha situación para atopar unha solución, perdón. Digo, o principal problema que se están enfrentando neste momento é a venda de produtos de importacións que en moitos casos están subvencionadas nos seus mercados locais, que para eles o coste de producción é elevado xeralmente. Este tipo de importacións fan que eles teñan que vender por debaixo dos costes de producción, e cando todos os seus recursos dependen da agricultura, dependen do que están producindo, isto lles plantexa moitos problemas. Organizamos este seminario titulado Consumo responsable e cambio climático con dous obxectivos esenciais. Por un lado, denunciar o noso modelo de consumo que está a provocar os problemas climáticos e medioambientais e alimentarios que ten o mundo, estas crises, e por outro lado, propoñer alternativas, e fronte a iso propoñer a alternativa do consumo responsable como principal alternativa. Invitamos a esta muller precisamente para coñecer de primeira man os efectos que o noso consumo pode ter nos países do sur, e tamén para coñecer de primeira man como o consumo responsable, como o cambio climático está a afectar e pode neste caso o noso consumo e as nosas políticas agrarias incidir positivamente na vida e na forma de vida dos habitantes de Mali, e sobre todo dos labregos e labregas.